música aquí a este escenario. Estivéramos a última vez no mes de outubro, cando fixemos unha pequena intervención musical no acto de inauguración do curso académico do Conservatorio Superior. E, pois, agora xa, rematando o curso, pois temos o placer de que nos volveran a convidar dende o Conservatorio, o que agradecemos moitísimo, para, pois, volver a mostrarvos o que fixemos os nenos e nenas da Orquestra Son das Flores do CEI Vicente Risco durante todo este curso. Pois, como moitos de vos sabedes, a Orquestra Son das Flores nace no curso académico pasado no noso cole, no CEI Vicente Risco, que estamos no barrio das Flores, en Teis, e nace como un proxecto que vai máis alá do musical, un proxecto social e pedagóxico. Queríamos ofrecer aos nosos nenos e nenas un espacio no noso centro, no noso cole polas tardes, unha actividade musical gratuita para que atoparan no noso cole pois ese lugar de ocio educativo saudable, para que viñeran ao cole pola tarde a pasalo ben, que é o que intentamos facer, verdad, cando estamos na orquestra. Bueno, así pusemos en marcha no curso pasado, no curso 21-22, unha orquestra de 40 nenos e nenas, de 15 nacionalidades, nesta orquestra no que aprendían non só música, sino moito máis, en a que participaba o 50% do noso alumnado de primaria. Iniciamos unha orquestra de instrumentos de cartón, porque non tiñamos naquel momento, queríamos montar unha orquestra, pero non tiñamos instrumentos, así que fixemos un taller de construcción de instrumentos, e construímos instrumentos de cartón, e logo, a partir xa de marzo, pois empezamos a ter instrumentos e acabamos xa o curso 21-22 facendo un concerto xa con instrumentos reais no auditorio de Teis. Ainda non tiñamos para todos, pero bueno, xa tocamos instrumentos reais ao final do curso pasado. E así foi o que sucedeu no curso 21-22. Rematou o curso e chegou este curso 22-23, e que pasaba? Que tiñamos unha orquesta xa de nenos veteranos do ano pasado, pero de repente había moitos nenos e nenas máis que querían incorporarse á orquestra, polo tanto, tivemos que, de novo, montar outro taller de construcción de instrumentos, montar outra orquestra de cartón, e así de repente nos atopamos no cole durante o primeiro trimestre deste curso, pois dúas orquestas, unha orquestra de instrumentos de cartón, outra de instrumentos reais, e así fixemos o noso concerto de Nadal no auditorio de Teis con dúas orquestras. Bueno, afortunadamente, pois foron chegando instrumentos de doazóns de instrumentos, doazóns económicas, e en xaneiro, que xa conseguíramos instrumentos para todos, pois pudemos montar esta macroorquesta que temos aquí. Pois a orquesta de instrumentos de cartón se uniron aos instrumentos reais, xa todos con instrumentos reais, e dende xaneiro deste ano, pois estamos todos traballando con instrumentos reais. Hoxe o que queríamos traer aquí era unha mostra de como foi todo o curso. Por iso que vedes que hai instrumentos de cartón no escenario, instrumentos reais, agora vos contarei. Bueno, estes nenos e nenas da Orquestra Son das Flores, grazas á música, pois desenvolven unha serie de competencias cognitivas, emocionais, melloran, grazas á música, tamén a súa capacidade de concentración, de atención, melloran a súa responsabilidade, a súa constancia. Isto todo vai repercutindo nunha mellora do rendemento académico, o cal é fantástico e se están vendo, de feito, os resultados. Tamén, ademais, grazas á música, como facemos práctica musical colectiva, sempre en grupo, pois tamén desenvolven habilidades sociais como a tolerancia, a empatía, o respeto, que van logo a trasladarse á sociedade, van a repercutir nunha mellor convivencia en sociedade. E, por suposto, a súa autoestima. Para eles salir aquí ao escenario é fantástico, están todos cunha ilusión maravillosa. Entón, ese reforzo da súa autoestima, da súa confianza en eles mesmos, estou segura que lles dará polvos para perseguir os seus soños e para así ser felices sempre. Bueno, pois, como vos dicía, este proxecto é un proxecto solidario e así a Orquestra Son das Flores vai ser regando pouquiño a pouco coa generosidade de moitos e moitas que estades moitos por aquí, e grazas a ese rego tamén constante, pois o equipo de Son das Flores este ano creceu tamén, o equipo docente, equipo de traballo
traballo, todos os que estamos detrás. Aquí parece que eu son unha cara visible, pero hai moita xente traballando neste proxecto. Entón, ademais de crecer en grupo, crecimos tamén en equipo, non? Neste curso académico fixemos, en outubro deste curso, fixemos un convenio de colaboración co Conservatorio Superior de Música de Vigo, mediante o cal, pois, moitos alumnos, alumnas foron dos alumnas deste conservatorio, pois se uniron ao noso proxecto a colaborar. Tivemos a Sara Lía, do Departamento de Producción e Xestión, tivemos tamén a Caterina, que está por aquí ainda, Caterina, Vika, Ruslana e Dana de Erasmus, e tamén a Ana, que creo que tamén anda por aí, Ana de Viola da Gamba, de especialidade de Viola da Gamba, que fixo as súas prácticas de pedagogía coas nosas feministas, tamén con Chantal e con Miranda, coa supervisión da súa profe do conservatorio, a profe Sara Ruiz. Bueno, pois non me quero enrollar máis, porque o que queremos escoitar, quería contarvos un pouco que era Son das Flores, como fomos evolucionando nestes 2 anos de vida, e agora o que queremos é demostrar o que estamos facendo. Entón, sen máis, vamos a dar comezo ao concerto. Como vos dicía, queríamos ter unha mostra de como foi a evolución deste curso, como pasamos dos instrumentos de cartón a instrumentos reais, como fomos traballando, con que cancións, como fixemos ese tránsito, e de feito, o que fixemos é sempre traballar mediante cancións. Cada canción ten un obxectivo pedagóxico, o que vou ir facendo ao longo do concerto e ir explicando que intentábamos conseguir con cada unha das cancións para ir dando un pasiño máis nese tránsito de instrumentos de cartón e instrumentos reais. Bueno, pois nada máis, vamos alá, entón. Estamos preparados? Sí? Con moitas ganas. Bueno, pois antes de comenzar, a nosa concertina Luciana vai dar a afinación.
técnica que había que aprender. Ao principio facíamos en arco porque nos costaba moito agarrar o arco e facer pichicatos, pero agora xa son todos uns profesionais, así que agora co arco vamos a tocar a canción do pichicato, vale? Vamos allá. Fala dun griliño, se estades escoitando a canción, pois escoitaredes saber que di a canción. Bueno, este griliño nos axudou a aprender a poñer o primeiro dedo. Pasamos das cordas o aire que estábamos tocando ata agora a aprender a posicionar o primeiro dedo. E ademais de aprender a poñer o primeiro dedo, pois aprendimos tamén, de paso, técnicas extendidas para facer que o griliño pois andaba por aí, polo medio da canción. Pois nada, vamos a ver como canta o griliño. Empezamos cun rock and roll, vamos a continuar cunha polka e finalmente cun blues. Que vos parece? Está bien. Vale. A primeira das cancións entón chamase O rock das cordas ao aire. Vamos alá.
porque vamos a estrenar en primicia unha canción que compuseron para nós. A canción Son das Flores. No mes de abril, hai nada, pedimos ao compositor músico vigués Ernesto Campos que fixera unha canción para Son das Flores que falara de nós, que contara a nosa historia e ademais que se adaptara aos nosos niveis de aprendizaxe, o sea, que se fora moi faciliña, moi básica, para que todos o puderan tocar. E, bueno, Ernesto, coa súa inmensa generosidade, dixo, pois, mañá mesmo xa me poño con ela. E xa vos digo, isto foi a mediados de abril e hoxe estamos estrenando aquí, en estrela absoluta, en primicia, a canción Son das Flores que xa vos digo que vamos a proxectar agora a letra porque Ernesto fixo unha canción fermosísima cunha letra chea de amor que fala de nós, fala da nosa orquestra e que desexamos que vos guste a todos vos tanto como nos gusta a nós. Bueno, proxectamos unha letra para que interesades. Nesta canción, como era a nosa canción, e queríamos ensinar o que era o proxecto Son das Flores, pois, efectivamente, vamos a facer como no swing, unha parte dos nenos e nenas van a coller o seu instrumento de cartón e outros van tocar cos instrumentos reais. Entón, collemos o de cartón, os que ensinades o de cartón. Bueno, pois vamos a despedirnos de todos vos coa canción do adiós. Nesta canción do adiós vanse ir presentando as distintas seccións durante a canción e entón vamos a aproveitar este momento para presentarvos a todos e cada un dos músicos, porque todos e cada un dos músicos merecen un forte aplauso. Entón, vamos a facer un pouco ordenadamente, vale? Vanse levantar os violíns e vamos a ir dicindo un pouco os nomes de cada un deles e para que sepan que sodes, pois eso, saudades ou así, vale? Vou me poñer aquí para ir viéndovos. Bueno, temos aquí a Luciana, a Lúa, a Susa, a Alba. Na segunda fila, se queredes, vos facedelo a sección
xuntas todas sigamos disfrutando por moito tempo da marcha da música e do seu gran poder transformador. Vamos a canción de adiós.
no concerto de Nadal, chámase A Voz dos Nenos, por lo tanto, representa moito a todos nós e bueno, se por algo se caracteriza o proxecto Son das Flores é porque é un proxecto de todas e todos, no que todos e todas temos cabida, na que todos e todos formades parte, nós, vos e todos, e por eso vos invitamos a que todos tamén, todo o auditorio os xuntos, pois cantemos a canción que temos aquí, a ver se vos animales, e así todos haremos un final de festa xuntos. A Voz dos Nenos é unha canción que nos gusta a nos moitísimo, pois é un himno de esperanza e de ilusión, como di a letra, e polo tanto representa a perfección o que é a Orquesta Son das Flores. Moitas gracias.